celebrar xuntos o día da Mulher. Queremos que a paz sempre este presente en todos e cada un dos nosos continentes. Hoxe, desde Ourense, chegando ata a China, mandamos que unha aperta aos menos de Ucraína. As súas tristes miradas danan o corazón e desexamos que pare unha guerra sen razón. Queremos que o mundo viva en armonía, con solidariedade e xustiza, celebrando este día. Que se conserve o tempo, e soen as palabras que a partir de hoxe cesen as batallas. Moito máis agora, no medio dunha guerra, humanidade e xustiza deben ser o lema. Cada ano en Suecia un premio onde dar para as persoas que loitan pola paz. Alex Bialyatsky o premio tiña que ter por defender os dereitos contra os abusos do poder. Puso seu traballo resultou premiado tralas 5 veces de estas nominacións.